Que pensarías se tiveras que levar ao teu pai ou teu avó ao monte e abandonalo para morrer? Isto se semella imposible, mas non sempre foi así. Existe un mito moralizante sobre o cuidado dos vellos que, segundo o antropólogo Rafael Quintía, podería ter orixes no Paleolítico, o chamado xenicidio. Normalmente, o mito do xenicidio están recollidas en lugares de interese arqueolóxico, como poden ser castros, petróglifos ou, como neste caso, chozos e pastores. Mais é un mito universal que se recolle en lugares tan diversos como pode ser Oceanía, Xapón, Escandinavia, etc. Atopámonos no concello de Lobeira, Ourense. Din que aquí existía un lugar chamado As Porcarizas, no que era tradicional abandonar os vellos. Cando os pais eran vellos e non podían aportar na economía familiar, contan que os fillos levábanos a morrer ás Porcarizas, uns chozos que estarían situados no monte do Leboreiro. Ademais, era un lugar sen acceso a auga, nin alimentos e de moito frío. Din tamén que nun último xesto de piedade, o fillo deixoulle unha manta, porque sempre se fixera así. A sorpresa foi que o pai lle devolveu a manta ao fillo, porque lle dixo que igual algún día precisaría a él cando o seu fillo levárao a morrer ao mesmo lugar. Isto fixo recapacitar ao fillo, que se levou o pai de volta para casa e nunca máis se celebrou esta práctica. Unha das teorías conta que esta lenda tería como objetivo garantir que non se abandonaran os pais anciáns e, polo tanto, o cuidado destes. Pero tamén pode vir da época dos cazadores recolectores e o control poboacional, polo tanto remóntanos ao Neolítico. Ou incluso pode remontarnos a épocas máis recentes cando había moitísima fame e escaseza e polo tanto había que prescindir da xente que non aportaba na familia. O relato foi recollido tamén en lugares como o Cortello da Vella, a Cidade dos Mortos Alén, o Rego do Mouro, a Fraga dos Vellos, etc. E escoitarades falar disto na vosa zona?